Ola, boas noites. Casi debo ter as orellas coloradas xa despois do que dixo o cura de min. Empezou dicindo o cura que isto é unha festa, unha celebración festiva, e ten razón. E quixera que non pensedes que eu quero botarlle agua ao viño que podemos pensar que representa as festas. Porque antes de meternos directamente en todo o que o cura nos contou, eu creo que estaredes de acordo todos e todas comigo en que desde aquí lle mandemos un saludo e un abrazo solidario a aquelas persoas que hoxe están pechadas no Concello de Gondomar reclamando aos bancos que lle devolvan aquilo que é seu, o seu diñeiro que volvendo entón ao que nos trae hoxe aquí, a plataforma pola protección da Serra do Baliñeiro naceu hai xa 3 anos, un piso máis abaixo deste que ocupamos hoxe, nunha habitación máis pequeniña, e naceu, se me pedides unha explicación, eu agora así a bote pronto diría que por dúas razóns. Por unha parte, o medo, por outra parte, o cariño, que non sei se serán as dúas palancas máis fortes que pode haber no mundo. O refrán di que hai outras que son maiores, creo que todos coñecemos o refrán, pero para nós estas son dúas palancas importantísimas polas cales naceu a plataforma e polas cales creemos que se pode salvar da desfeita que amenaza a Serra do Baliñeiro. Naceu do medo que moita xente temos porque desapareza eso que estamos vendo aos poucos nesa pantalla e outras cousas que non salen aí pero que todos coñecemos. Naceu do medo a que diferentes amenazas, algunhas xa antigas, como poden ser unha explotación das canteiras non sempre racional, ou se cadra especies arbóreas que se cadra non son as máis acaídas para cultivar e para que se dean hoxe na serra, pero do medo sobre todo a outras cousas moito máis esmagadoras que estas que acabo de contar. Naceu hai xa 3 anos, en principio, porque a amenaza de que se chegara a implantar un parque eólico nos cumes da serra empezou a facerse ou a dar pasos adiante desa realidade que ninguén queremos que chegue a constituirse como tal realidade. Por esa razón, unha serie de persoas reunímonos e decidimos empezar a traballar para paralizar ese proxecto e para facer un traballo a prol da conservación das riquezas de diferente tipo, que tamén se poden ver algunhas aí nesas fotos que están pasando pola pantalla, desde plantas, animais, hasta as propias rochas que definen e que nos permiten recoñecer ao galiñeiro desde os puntos máis afastados da xeografía galega. Son as pedras que lle dan esa característica forma que todos levamos de alguna maneira metidas aquí no corazón. E naceu precisamente tamén o medo e o cariño precisamente que lle temos a esas riquezas, a esas cousas coas que nos identificamos e que queremos conservar. Esas dúas son, entendo, as palancas principais que fixeron que se constituíra a plataforma e que se puxera a traballar pedindo a colaboración
En primeiro lugar, evidentemente, daquelas parroquias, concellos que están máis directamente implicados ou máis xeográficamente establecidos incluso na serra, como son os concellos de Gondomar, Vigo, Mos e o Porriño, dos que conseguimos que se manifestaran en contra da instalación do parque eólico. E, ademais, buscando, como sempre, a colaboración, a solidariedade dos veciños e veciñas das parroquias e os concellos, e indo aínda máis alá de toda Galicia e, por que non, incluso do mundo inteiro, porque nas diferentes convocatorias que temos realizado de andainas, de marchas, de mesas redondas, de conferencias, de recollida de alegacións en contra do parque eólico que aínda entregamos a remates do mes pasado, conseguimos o apoio, entendo que maioritario e incondicional, de moitísima xente. Todo iso anímanos a seguir traballando, porque hai amenazas peores aínda que a do parque eólico. Non sei se a todos e a todas vos sona xa hoxe, porque xa algo empezamos a traballar e a manifestar na prensa alrededor dese novo problema. Non sei se a todos vos sona, pero se non empezará, porque será o traballo que empecemos a facer inmediatamente, a explotación de terras raras que queren facer tamén na Serra do Galiñeiro. Explotación que consiste, en poucas palabras, en que para sacar poucos kilos de minerais que son moi importantes para certas ramas da industria, as empresas que pretendan explotalo o van facer movendo millóns de toneladas de rocha e pedra e terra a ceo aberto, é dicir, que non van furar e andar como as toupeiras como andaban os mineiros en tempos para sacar o carbón de debaixo da terra. Vai ser a ceo aberto, é dicir, van desfacer o monte. Contra esa amenaza, evidentemente, xa empezamos a traballar, pero teremos que facelo máis e máis forte no futuro, e necesitaremos o apoio non só das parroquias que limitan xeográficamente coa serra, senón de moito máis alá de todas as persoas que de alguna maneira levan, como decía ao principio, o galiñeiro no corazón, que é unha das razóns, das palancas que fixeron que constituíramos esta plataforma e nos puxéramos a traballar. Do cariño que está e que se manifesta nos veciños das parroquias, e algún deles, por exemplo, aínda antes de entrar neste acto, pasoume e unha poesía, un poema feito polo que o galiñeiro representa para el e as riquezas que entende que hai que defender. Ese poema está feito por un veciño que todos coñecedes, da parroquia de Xián, Delfino, está aquí presente entre nós agora, e, en fin, supoño que de alguma maneira poderemos chegar a que a espallalo como merece, porque, insisto, é unha das palancas que nos vai axudar a defender a serra tal e como a coñecemos. O cariño que todos e todas lle temos. Nada máis, moitas gracias.